Operación pijama de corazón, zapatillas violeta, bata de lunares. Que canto che pago, Rosmei? Nada, non teño ningún can. Daquela vexo complicado que ninguén te poida axudar, respondiu Froilán. Bueno, intentareino, dixeu mentres me erguía. Mirei ao fronte cara onde me parecera que sinara a casa de Torroal. Ao lonxe distinguíanse uns tellados, debía ser un pobo moi parecido a aquel. A distancia por mar parecía suficiente para que a miña resistencia física non me permitise percorrer a nado. Por terra aínda parecía máis lonxe, pero podía ir eu soa sen grandes complicacións. Non me apetecía moito botar outro día inteiro camiñando, pero se era a única solución, faríao. Ía tendo fame e fun cara á pensión. Froilán quedou ali sentado sen dicir nada. No porto, fixeime que había unhas lanchas pequenas, atadas a unhas estacas, e que tiñan como único e aparente sistema de seguridade unha corda ben anoada. Non me acheguei, non quería despertar sospeitas, en caso de que barallara a opción de tomar prestada unha daquelas embarcacións. No porto non había case xente, o que alimentou a ilusión de que era unha boa opción. Sentado aínda na area, vin que Froilán me miraba, intuindo quizáis as miñas intencións. Non me importou. Erguíase, mentres eu deixaba o porto cara ao bar da señora amable. Confiaba en que a conta da miña habitación aínda admitise un par de tapas máis. Non me fixo falta facer un gran esforzo, ia perdendo a vergoña ou cada vez tiña máis ansia por sobrevivir. «Ola, que vai ser?» preguntou a alegre muller. «Que tedes hoxe?» Dixen como se levase toda a vida comendo alí. «Peixe espada e algo de carne», respondiu con modestia. Non tardou moito en servirme. Comín con confianza e unha vez rematei marchei sen dar máis explicacións. Subín á habitación e desde a fiestra estudiei a estrategia. A verdade é que me sentía bastante máis cómoda pensando por min mesma o plan a seguir. No roupeiro había uns pantalóns negros. Non o puiden evitar, probeinos e a verdade é que me sentaba moi ben. O tema do calzado era máis complicado. Quedaban divinos, pero non sei como se enfrontarían á auga, non parecían ter moita resistencia. Pensando na resistencia, existiría realmente? Non, seguro que non, dixen en alto. E se a resposta era esa, a que tiña que ir eu á casa de Torroal? Despois do momento de desorientación da chegada, estaba comezando a sentirme como na cidade, comezando a cuestionar as cousas por min mesma. En verdade, non sabía que me esperaba do outro lado do estreito, nin se me interesaba ou estaba sendo vítima dunha broma. Pero ia averigualo. Diante da fiestra, memoricei a liña que tiña que seguir para non perderme na inmensidade do océano. Había un cartel luminoso vermello e azul en dereito da pensión. Ese sería o meu faro. Será mellor que o faga de noite, pensei. Estaba feita a traballar de noite, non tiña moito sentido da orientación, pero se o cartel non se apagaba, ben o podía seguir. A seguinte cuestión era se tomar prestada unha lancha de remos ou unha de motor. Non tiña nin idea do que podían pesar aqueles remos, pero polo brazo que tiñan os que os manexaban non daba o tipo. Non pasaban das 4 cando botei a andar. Sí, quería esperar a noite, pero non dei aguantado. Tratei de dormir a siesta, pero non pegaba ollo. Tratei de pensar nas rapazas, pero puxeme máis nerviosa aínda. E cando comecei a sentir a necesidade de comer algo doce, souben que tiña que marchar. Tratei de ser natural, de non dar a entender que ia roubar unha lancha, que non ia pagar a conta de pensión e que estaba abusando da confianza daquela boa xente. Tampouco tiña remorsos. Baixei o peirao, mirei cal das lanchas tiña o motor máis xeitoso, daqueles que vira arrancar tirando dunha corda. O adival que as mantiña na beira era máis resistente do que parecía ao lonxe, aínda que o nó non representaba o obstáculo que parecía na distancia. O nó era firme e complexo, pero a súa única función era manter unha asa que se quitaba con facilidade da estaca. A lancha que elexín era unha pintada de azul e branco, que tiña nun dos lados uns números cunha letra e do outro un nome de muller, Irena. Tiña un remo pequeno pegado en cada seu lateral, un caldeiro e unha cunca de zinc recoberta de porcelana. A hélice do motor non tocaba a auga, ao mellor baixaba ao encender, ao mellor había pouco fondo. Respirei. Saquei a corda, recollina e metina dentro da lancha. Tratei de entrar na embarcación sen mollarme, e conseguino. Conseguín subir a lancha, pero a cousa non se movía. Baixei, empurrei a lancha ata que flotou e volvín subir. Igual debín ter a precaución de quitar os zapatos e de remangar o pantalón antes de mollarme, razoei.